A mesa que se formulou para esta tarde leva por título Creando o libro, soñando o libro, que é un punto de partida, ademais de onírico, un tanto esperanzador, porque pretendemos desde este congreso apostar polo futuro e apostar por un futuro que sexa un tanto mellor do que actualmente estamos a vivir. Cando menos a opción polo optimismo non debe desaparecer a pesar dos nubarróns que se albiscan actualmente no mundo da cultura e no mundo da edición, nomeadamente, tamén no mundo da creación. Para dialogar, para debater, para falar de todo isto, pensamos nunha mesa composta a partes iguais por profesionais que traballan no mundo da edición desde distintos ámbitos e tamén por creadores, é dicir, todos eles teñen esa dobre faceta. Vou volos presentar. Aquí ao meu carón, o máis que está máis situado máis perto de min é Miguel Anxo Prado, ben coñecido pola súa faceta como creador. No seu caso, prima máis a creación a través das imaxes, ben coñecido como artista, como ilustrador, traballo moi premiado a nivel internacional, é unha das voces importantes que hai no Estado español de banda deseñada e o colofón, non o colofón porque haberá unha trayectoria aínda moi ricaz de aquí en diante, pero digamos, o galardón último que ten recibido foi o Premio Nacional de Banda Deseñada que acaba de recibir recentemente e polo cal, ademais, estamos todos moi contentos compartindo ese galardón que todos sentimos un pouco nosos. Moitas grazas, Miguel Anxo, pola túa presenza. A seguir tedes a Manuel Antonio Piñeiro, que algúns de vós xa tivestes ocasión de coñecer ao longo desta tarde no obradoiro de impresión que estivo impartindo. Manuel Antonio, vamos a abreviar como Antonio, non? Que é o nome que máis habitualmente utiliza. É un home renacentista, no sentido amplo da palabra, ten moitas facetas que confluen na súa personalidade, ademais de ser profesor, de ser escritor, galardoado tamén con premios moi destacados. Desenvolve unha faceta como difusor de soños impresos e no seu caso, ademais, son soños absolutamente concibidos, desenvolvidos con toda a paixón que pon un artesano. A súa edición é das poucas que quedan no noso contexto, desenvolvidas absolutamente de maneira absolutamente artesana, traballando coa paixón dos tipos, coas prensas, coa ilustración realizada a man, incluso un libro que nos estaba contando hai pouco, escrito enteiramente por cantos creadores? 37 creadores que fixeron 100 exemplares, é dicir, 100 veces repetiron o seu texto nese libro que probablemente é dos pouquísimos que existan na súa... Caligráficamente, é o detalle que che falta. Como nos castigos na escola, va a repetir 100 veces. Esas aventuras desenvolvias desde Edicións do Bourel, que é o selo editorial que poderedes atopar nas librerías de Compostela, dígovolo porque é tamén unha ocasión para chegarvos a este selo editorial e descubrilos que non o coñezades. A seguir temos a Cibrán Rico López e a Suso Vázquez Gómez, que forman parte de Fabulatorio. Fabulatorio, como o seu mesmo nome indica, ten tamén esa dimensión de traballo a prol da fábula, do soño, da palabra, do deseño. Conciben libros, deseñan produtos e agora tamén editan.
E ademais desde unha proposta que sen abandonar as raíces, sen abandonar a esencia do que é o libro, apostan tamén por novas tecnoloxías, por novos camiños de creación, utilizando os novos soportes. Ben, como vedes, a mesa é moi complementaria e ao mesmo tempo toca os distintos paus que nos poden interesar, desde o máis artesanal até as novas tecnoloxías, desde a palabra até a ilustración, todo o que conflúe na composición, na creación, no soño que é un libro. Entón, con este punto de partida, eu quero lle formular algunhas preguntas iniciais, solamente para romper o xelo e para que despois vos sumedes. E a miña primeira pregunta para todos é: que significa para vos soñar un libro? Que significa na vosa vida? Que significou, que está a significar, por que o libro e que significa soñar o libro? Miguel Anxo, por exemplo. Sí. Bueno, hola, boas tardes. No meu caso, de feito, bueno, supoño que non nos apartaremos moito de este tipo de ideas, pero no meu caso foi, desde o primeiro momento, o motor esencial e a razón que me leva a facer nun momento determinado, a escoller unha opción como é a de dedicarme ao que me dediquei. Eu, en realidade, chego ao libro de maneira transversal, quero dicir, chego como consumidor. Chego como consumidor e cando teño ante min a posibilidade de pensar no libro como un soporte para o meu traballo, realmente é máis unha intuición que unha idea ben estructurada. Bueno, na Coruña dos anos 70, de finais dos 70, era prácticamente unha especie de entelequia. Sí, os libros alguén debía de escribilos, alguén debía de editalos, alguén debía de... Pero unha relación así moi directa, moi natural, non había posibilidade de ter. Eu que inicialmente empezo a desenvolver a miña carreira profesional no mundo da pintura, no mundo do debuxo da imaxe, o que descubro co libro precisamente é rachar un espacio pechado que a min me resultaba un tanto incómodo, que era decatarme que cada vez que facía unha exposición, mayoritariamente o 80-90% da xente que podía mercar a miña obra pois era xente dunha condición social a que eu mesmo non pertencía. E, por tanto, tiña a sensación de que me estaba dirixindo a un sector mínimo da sociedade a que a mí me podía interesar dirixirme. E descubro a posibilidade, pois, bueno, do cómic, da banda deseñada, no que para min é como atopar a pedra filosofal, non? Me permite aunar a escritura coa imaxe, co debuxo da pintura e ademais dentro dun código completamente novo. E desde ese mismísimo momento foi entrar pois nun soño, un soño que afortunadamente ainda non reventou, no que ainda me podo pois bueno, agochar, e que, xa digo, o motor primeiro e último. É dicir, para mí un libro novo é sempre un motivo de
de felicidade absoluta, porque ademais, bueno, no caso do cómic estamos falando de tempos longos sempre. Para min, plantexarme un libro é pensar como mínimo en 2 anos da miña vida que van estar dedicados a ese proxecto. Moitas veces, incluso máis. Este último, Ardalén, pois foron 3 anos e medio. Por tanto, é como ir abrindo expectativas ante un novo viaxe, un territorio incógnito que sempre é diferente, e sobre todo a posibilidade de pensar en que nova xente acabará conectando con eso que vou poñer en circulación. E, bueno, soa un pouco tópico, así ten un certo punto folclórico, pero non deixa de ser certo tamén. Bueno, eso que queda máis ou menos ben cando decimos, bueno, un libro deixa de ser teu cando pos en circulación, bueno, no fondo hai moito deso, e sempre é moi reconfortante e moi enriquecedor tamén ver como os lectores reciben esa proposta como a fan súa e como, de feito, pois moitas veces fan unha digestión dese plato que incluso se pode afastar moitísimo do que ti inicialmente pretendías. Por tanto, xa rematando, para min é o motor principal da miña actividade, o feito de soñar o libro. En eso me imagino que son tamén bastante obvio. O feito de telo rematado e de velo sair da imprenta do prelo, pois é tamén algo así como despedilo definitivamente, non? Hai un certo sentimento de satisfacción, por suposto, pero o máis potente é precisamente pechar todas as carpetas, intentar ordenalas ali para, se algún día se necesitan, poder volver a elas, e entón abrir esa outra carpeta nova que estaba ali aparcada e dicir, bueno, pois, con que me vou poñer agora? Para min é, xa digo, o motor do meu traballo e en ese sentido da miña vida cando limitamos o traballo, non? Despois hai outras cousas moitas que tamén son motores, pero bueno, que non veñen ao caso. Moi ben, bueno, pois definiu no Miguel Anxo perfectamente, xa creo que é perfectamente asumible todo o que dixeches, o motor e o soño, xa con esa frase xa queda todo dito. No caso de que de ter en conta o libro como ese mundo de traballo e mundo de práctica que son os libros. Nesa hai outro aspecto que tamén toca a este congreso, non? Igual me collo unha deriva máis por aí, pero eso que dicía Miguel Anxo de soñar o libro realmente é unha paixón que cando se che mete dentro, cando se che queda definitivamente instalada, chega a ser ramalazos obsesivos incluso, pisar nun paraíso branco e negro de maravillas, de imaginación e de intelectualidade, que todo o mundo sabemos o que é, pero entrar nel ten estas vicisitudes, esa teima de 2 anos de preparación ou máis, que, bueno, eso depende de... Eso de traballar un libro en un mes é unha especie de rumor ou leyenda que vai por aí. Moi ben, pois esa paixón que definía moi ben Miguel Anxo, pois picoume a min tamén un día, metinme por aí. Eu non me considero profesional en ese caso, senón amateur, sempre o digo, porque me gusta máis o plantexamento amateur, traballar a cousa como ensaio, como vos explicaba algúns de vos aí no taller, non? Estar perpetuamente ensaiando, unha búsqueda do placer ou unha búsqueda da estética, unha búsqueda da expresividade, unha búsqueda dos contidos e desas augas turbias ou claras, pero fermosas, que sabemos que é un libro.
Ahora, no tocante ao momento no que estamos, soñar o libro é tamén a pregunta formulada por Xosé Antón, está moi ben formulada, porque soñar o libro nas dúas vertientes, soñar, evocar ou soñar, imaginar. Atopámonos agora xusto no medio. Evocar o libro que foi, soñar evocando o libro que foi, que ás veces incluso se nos achega con un toque de pesadelo, non? Mirando en que situación quedan as cousas. Entón, ese amor mirando cara atrás, evocando aqueles primeiros manuscritos que tardaba ao mellor un monxe, en ese caso máis de 2 anos en algúns casos, feitos con acuarela, dourados e iluminacións moi teimudas e pacientes, pasando por Gutenberg e toda a súa posterior escuela, ata o plomo, hasta o níquel, que está xa, evidentemente, eso xa ninguén vai volver a eso, solamente vai a ser un residuo diamantino, o traballar con tipos. Estamos agora entrando no terreo que nos van a, supoño, a tocar os compañeiros, non? Das novas tecnoloxías. E, por outra parte, imaginar, soñar evocando e soñar imaginando. Que vai a ser do noso libro? Cara a onde temos que tirar agora? Pois é unha imaginación, creo que cada escritor agora mesmo, cada escritor en Galiza, en calquera parte, estáse formulando esa mesma dúbida ou esa mesma pregunta, a cara a onde vamos? Moitos din, bueno, definitivamente tírome cara ao mundo electrónico xa. Seguramente acertarán, verémoslo despois, ao longo deste congreso falarase moito deso, non supoño. Outros estarán intentando resistir porque se lle quedou esa unha desas obsesións do papel, non? Para min non é unha obsesión. Eu máis ben tentaría achegarme picar de todo un pouco, porque non hai que obviar que o libro que ven vai ser outro. Eso non teño dúbida. Estamos imaginando cal vai ser. Agora, últimamente, me parece que están chegando novos formatos de e-book flexibles, incluso doblables, sumergibles, que non nos dañen nin a area, e seguramente tendendo a abaratarse tanto que cando rompan podes comprar outro xa. Reciclar o anterior e comprar outro xa. O sea, non vai haber ningún problema polo que se ve. Esta mañán escoitaba pola radio a alguén que falaba desto precisamente, estánse pegando saltos de xigante tan grandes agora que seguramente quedaremos descolocados se nos apuntamos a calquera das variantes. A calquera que nos apuntemos quedaremos de seguida descolocados. Entón, por eso digo, estamos realmente a pregunta, a resposta está na propia pregunta, estamos imaginando como vai ser o libro, non? E aí nos atopamos. O primeiro libro que fixo a editorial Fabulatorio, que era un libro que chamamos conmemorativo, que a máis os nosos amigos sempre se rín, non? Porque din, o primeiro libro é o conmemorativo, non? Está feito con tipografía de plomo, quer dicir que nos un pouco a sesión que temos coas ferramentas é que nunca vayan por diante da vontade da persoa que as utiliza, non? Entón, bueno, eso, as novas tecnoloxías o único que lle permitiron a Fabulatorio foi poder establecer unha comunicación directa co que quere comprar o libro, non? Coa persoa que quere mercar. Despois, bueno, eso aclarado pola tipografía, que sí que é algo que nos fascina, non? Sí, xuntar letra a letra. No, eu tamén, desde logo, é que non é... Sí, non. Entón, con respecto á pregunta, nós temos un arquivo que se chama Libros Soñados, que son os libros que nos gustaría facer, que probablemente non podíamos facer todos, non? Pero vanse aí acumulando porque xa disfrutamos pensando que el libro podría ser posible, non? A mágoa é que, como decía Miguel, ese libro queda só para nós e non o podemos compartir, non o podemos comunicar, que quizáis sexa eso o que nos move a soñar os libros, non? A facelos ou a soñalos, non? Comunicar certa cousa que cremos que debe saber ou que nos gustaría compartir cos que queiran facerse con ese libro, non? Lelo e disfrutalo. Entón, creo que esa é... Falabas de amor, non? Un pouco... Sí que hai eso, que dicir, a razón de que existe a Fabulatoria é o amor polos libros. Quizáis sexa a primeira. Entón, eso, cando falamos de soñar é que desexamos, non? Nos amamos os libros, somos felices facéndos,
Entón, non lle damos máis voltas. Pois veña, vamos a facer os nosos libros, non? Vamos a editar, vamos a diseñalos, vamos a traballar en equipo, que é outra cousa que nos enche, tanto co sector das artes gráficas, que é maravilloso e potentísimo en Galicia, como cos autores, non? Todas as persoas que se queiran sumar á festa de facer ese libro. A mí ocorreseme respecto á formación da pregunta respondela desde 3 puntos de vista, non? O primeiro, casi máis emocional, que ten que ver un pouco tamén co que decía Miguel Anxo, de que se accede aos libros principalmente como lector. Quer dizer, como pola fascinación que sintes de entrar nunha biblioteca e ver tantos libros, cando eres un cativo, eres un rapaz, e ves tantos libros montados, tantas páxinas, entón aí aparece algo de fascinación, non? Hai este libro de C.S. Lewis, de Una pena en observación, que logo fixeron unha versión película que o protagonista era Anthony Hopkins, e hai un momento, é un catedrático de Harvard, creo que é, tal, e que lle pregunta a un dos seus alumnos de por que lemos, ¿no? E lle contesta que lemos para saber que non estamos sós no mundo, ¿no? Entón, eu creo que aí esa, un pouco, de alguma maneira, radica esa vontade de entendernos e de entender o noso mundo e de entender o noso presente. Aí un pouco, creo que radica para nós un pouco a maxia que teñen os libros, ¿no? Desde o punto de vista máis práctico, máis funcional, menos sentimental, para nós soñar un libro ten que ver moito co seu aspecto práctico. Quer dizer, nós creemos que o libro, a pesar do moito debate sobre o libro digital ou sobre as novas tecnoloxías ou tal, nós creemos que o libro é unha ferramenta superútil. Quer dizer, costa nos traballo atopar ferramentas que para o que están pensadas están tan ben realizadas. Seguramente en parte porque levan moitos séculos de evolución e de traballo, e con moitos impresores, con moitos tipógrafos, con moitos diseñadores na última época, antes nunca existiu esa profesión, pero bueno, dándolle forma e facendo un obxecto extremadamente ben diseñado, ¿no? E logo en clave máis individual, digo individual pero colectiva, porque dos dous, a nos interesanos moito tamén, o sea, achegámonos moito, nós somos arquitectos de formación, pero pasa que desde moitos anos nos dedicamos ao diseño editorial, e afrontámonos tamén o tema de poder facer libros, editar libros, pensando un pouco tamén coa vontade de traballar dende Galicia e dende o propio país, non? Quer dizer, unha das dos axiomas que nós temos traballando na editora é producir todo aquí, non? É como, digamos, sumarse a un carro que impón algo de respeto, de alguma maneira tamén, non? Impón moito de respeto, pero é certo que, así como noutras cousas quizáis en Galicia podíamos pensar que, bueno, isto sempre é moi complexo de dicir, non? Que estamos a mellor atrasados con respecto a outros lugares e tal, bueno, non sei, sí que no libro é certo que a historia do libro de Galicia é unha historia superluminosa, quero dicir, eso, dende os códices, por suposto, pasando por incunables, e no século XX e o século XIX, pues fanse Casal, Seoane, Xoan Ledo, quero dicir, e se faláramos de editores igual, non? É dicir, é unha historia realmente luminosa de xente que fixo do libro un obxecto en Galicia trascendental na propia cultura, na nosa propia identidade, non? Entón, desa lógica, desde 3 perspectivas, un pouco máis individual, máis emocional e máis funcional, eu creo que é o que significa para nós soñar un libro, non? E eu agora faríavos unha pregunta que ten 2 posibles interpretacións, podedes responder ás 2, aínda que eu estou pensando máis na simbólica, pero se queredes entrar na material tamén podedes. Que prezo teñen os soños? Este soño vosso, en concreto. Pouco tempo libre. A mesma orde de... No, podedes alterar as ordes, podedes pisarvos verbalmente, é dicir, non tedes que guardar unha orde. Bueno, a ver, eu agora cando estábamos falando incluso desta primeira pregunta, e ten que ver seguramente con isto que formulaste agora. Eu recoñezo que arrastro unha contradición que ás veces, sobre todo a nivel así íntimo, familiar, entre amigos e tal, alguna vez me ten colocado en situacións complicadas, porque me horroriza o conflicto,
o conflito aberto, o conflito público, tal. Pero, en cambio, son un polemista nato. É dicir, encántame, teño defendido cousas nas que non creía e que non pensaba polo simple placer de discutir. Pois agora non pretendo polemizar, pero despois da intervención que fixemos os 4 se me reafirmou. No fondo, cando falamos destas cousas do libro, a maioría de nós acaba deixando sair o fetichista que levamos dentro. Entón falamos do libro e acabamos falando do soporte. Eu, que concordo con Suso, de feito, iba a sacalo porque inventamos varias cousas cojonudas. Unha é o libro e outra esta. E o lápiz. Poden facerse rotuladores, non sei que, bolígrafos que escriben debaixo da auga, isto non hai tecnoloxía, nin Cintiq, nin Wacom, nin nada que o poda sustituir. E levamos, pois eso, tropecentos anos utilizando esta cousa maravillosa que é un anaco de madeira cun cacho de cousa que emborrancha por dentro. E o libro, efectivamente, é un destes curmios do deseño, da inventiva. Eu tamén estou contigo en que non ten sustitución posible. Haberá outras opcións, pero, como lle paso o lápiz, sempre estarei. Pero, ao final, falamos deso. É dicir, eu que son, me confeso, un absoluto fetichista, e que me gustan os libros, os cheiros, tal, non sei que, pero ao final, é dicir, se me poño así máis serio e tal, digo, non, é dicir, me gustan os libros, pero o que me gusta é o que ven dentro do libro. É dicir, a min o que me fascina do libro, e isto tamén me trouxe os meus problemas de índole ético e moral, é que cada libro, pero incluso un bestseller, cada libro é a visión particular dun tipo ou dunha tipa do universo e do mundo que o rodea. Entón, pode ser algo banal e pode ser algo profundamente psicolóxico ou filosófico ou que sexa, pero é como ve o universo un ser humano individualizado. E a min iso é o que me fascina. Entón, que esa persoa mo conte a través da poesía, que mo conte a través de imaxes, que mo conte a través dunha narración, que mo conte a través de receitas de cociña. E da igual, é dicir, o que me fascina é iso, pensar, hostia, este paisano ou esta paisana, pasou Simón Ortega, hostia, vai un libro, un tocho así, é caralludo, é dicir, está contando a vida inteira, é dicir, alguén que fai da súa vida o proxecto tal, vou reunir 1000, que son 80 receitas de cociña. Joder, cao tal. Entón, a mí o que me fascina no fondo é o que ven dentro. Entón, non o podo evitar, temos un conservadorciño aí metido na alma, entón, claro, o libro, e eu seguirei sempre dicindo, non, o libro, e claro, pero bueno, se ao final esa visión individualizada do mundo me vai chegar a través, como decía Antonio, pois dunha pantalla desplegable e tal, pois bueno, que lle vamos facer? Pois chegará así e tal, pero no fondo é o que realmente me interesa. Entón, o precio, e agora xa volvo á pregunta de Neira, o precio evidentemente é tan relativo como esa opción persoal. Eu creo que da xente que estamos aquí, pois son posturas claramente diferenciadas. Claro, non vou falar eu das posturas deles, pero para cada un de nós o precio ten
un resultado diferente. apetito, Claro, depende do un apetito. resultado diferente. Eu recoñezo que non por unha cuestión de diñeiro, de ingresos e tal, senón de puro bandeirazo de saída. Si eu chego só a 1000 lectores, pois non me sinto satisfeito. Non porque pense, 10% a 18, 20 euros, tal. Non, é porque pasarme 3 anos e medio da miña vida tru, é como contar un chiste que non se te ríe a xente. Claro, é que entón eu nun momento determinado tomei a opción, fixen un primeiro libro, fixen un segundo, fixen un terceiro, e no terceiro o editor colleu máis e me dixo, mira, a ver, cando faz unha serie, colle un personaxe e tal, porque isto donde funciona ben é por aí. Non vale, eu quedei un par de noites así pensando e dixen, eso é o que eu quero? Non. Para min ese foi o precio. Decidir, eu quero ser un autor de series de tal, non, admiro moito, hai xente que me parecen auténticos mestres e xenios e tal, pero esa non é a miña vía. Entón, o meu precio foi renunciar, por decirlo así, a unha parte, digamos, do teórico éxito editorial para poder facer o que eu quería, pero ao mesmo tempo con esa especie de espada de Damocles de límite por debaixo, que é non teño intención de ser un artista maldito. Eu quero comunicarme, porque seguramente esa é a clave tamén desa decisión miña. Eu fago libros, fago pintura, fago ilustración, todo o que fago, o fago para comunicar. Sabedes que me gusta comunicar. E o meu problema inicialmente coas vanguardas era que me daba a impresión de que as vanguardas, sobre todo en plástica, renunciaban á comunicación. E eu non quero renunciar á comunicación, eu quero chegar a un número, a unha masa crítica mínima. Para min ese é o precio, é dicir, manter o equilibrio entre o que eu quero facer e o mínimo compromiso que teño que ter cos lectores abondos como para poder continuar facendo este xogo. Bueno, conleva ás veces pois algún tipo de reaxuste, sí, que supón pois o renunciar a algunha pirueta ou algunha opción que seguramente faría máis marxinal a miña proposta. Bueno, pois sí, exactamente. O prezo para min tamén é emocional, é unha o outro é outra cousa. O relativo ao libro, sobre todo cando te metes carnalmente no libro, que ten unha certa diferencia con respecto á lectura ou a exclusivamente lectura, non? Formar parte da creación do libro, do seu contido, desde as dúas maneiras podémolo ver, ten algo máis de implicación, entón aí está o precio emocional. Desde ese punto de vista, porque eu podería falar dos dous ou dos tres ou dos catro, pero bueno, non, tampouco quixera facer aquí un ovillo de ideas para que despois non teñamos nada claro, non? O meu punto de vista é ese, emocional, e afecta a máis do que se pensa, non é só o meu. Sei tamén de boa tinta que estamos en un momento de valeiramento de bibliotecas, eso creo que o sabemos todos, porque ese tema do papel, non, que será levado e traído moito durante este congreso que decía antes. Estamos en un momento de retracción, de detracción, de valeiramento de bibliotecas, e está empezando a soar no ambiente esa cousa de que os libros non poden ocupar unha parede. Logo está o caso contrario, que supoño que é o noso, que claro que sí, temos un altar,
polo menos eu, teño a miña colección sagrada, que sei que non é definitiva, porque todo é caduco. O libro hai un bichiño que os come, hai que gastar cartos neso tamén. Son molestias a nivel doméstico, entón por eso estamos, habendo a alternativa que está por caer, estamos en ese momento de baleiramento. Entón é unha depreciación. O que quería chegar a decir era isto: estamos en un momento de certa devaluación tamén emocional, non me estou referindo a outra, o desprendemento que unha persona sinte sobre un obxecto é unha depreciación. Estamos a nivel xeral nesa situación, pero hai uns poucos, aquí estamos 4, hai bastantes máis, pero non somos maioría, que temos un apego tan grande que resistimos a esa devaluación. O resto xa non me quería meter en cuestións de prezo ou de mercado. Canto vale ese soño a nivel social? Canto custa ese soño a nivel de colectividade, de acto cultural, de cousa vendible para que sexa posible? Bueno, non me meto. Hai unha cousa, por exemplo, quizáis o poda poñer de ilustrar mellor por aí, hai un término no mercado, unha bolsa, non? Que se chama libre flotación, libre free float. Eso deixámolo para o territorio comercial, que o precio flote por onde a oportunidade veña. Xa sei que é un punto de contacto co laissez-faire do mercado, pero non me quería meter en camisas de 11 varas. Eu quedome co emocional. O outro quero decir que non me interesa, desde o meu punto de vista. Tamén podo decir que esa paixón que antes decíamos, creo que os 4, eu sei de estudialos dos grandes autores de toda a vida, que tampouco eran desapegados da idea esta do precio, deixábano flotar porque non era cousa deles. E moitos custearon as súas... Bueno, vichedes o outro día no periódico aínda, Joyce foi rechazado. Unha obra maestra como a de Joyce foi rechazado e tuvo que pagar el. O sea, precio negativo non, precio engadido que el soportou nas súas costas para que a obra puidera sair. É o prezo emocional que estaba dicindo, e quédome aí, non? A min tamén me pasa como a Miguel Anxo. Digamos que me gusta tocar a moral, ou non sei, bueno, é a palabra que se me ocurre por non dicir a outra, non? Porque a realidade normalmente non é só unha. Entón, evidentemente, eu a mellor se unha persoa lle escoito que o deseño non é importante, lle direi que é importante. E se encontro un diseñador que se toma demasiado en serio o seu traballo e di que o deseño máis importante do mundo, lle direi que o deseño non é o máis importante, ou ata o mellor que non é importante. Agora, eu creo que no que se trabuca Miguel Anxo, que máis se contradí como bo polemista, primeiro que cando o Suso falaba de libro funcional e tal, nós nunca entendemos un libro separado, quer dicir, non hai o contido e o continente. Nos custa disociar. De feito, creo que hai algo de trampa, porque poñer nunha balanza que é máis importante, xe o contido ou o continente, nos leva a deixar de lado moitas cousas. Pasa isto cos edificios tamén, quer dicir, todo é un. De feito é tramposo, evidentemente pode partir un libro dese lápiz, non da mente, de alguén que quero comunicar. A veces parte dun editor que ten un amigo escritor e lle, oye, que facemos? Hai moitos exemplos na historia, non? Un libro nunca non se sabe moi ben. A nós nos gusta o que estamos aprendendo como editores. Sempre os roles se mesturan, non? O autor a veces é editor, o editor a veces é autor, o diseñador a veces é impresor, o impresor a veces deseña. A ver se non me perdo co razonamento. Quero dicir con isto que a trampa, iba a trampa de Miguel. Miguel, cando escanea os seus debuxos, que son orixinais, son fermosísimos, se des oportunidade de velos, paga moita pena. Seguro que non deixa outro que os escanee, e seguro que está aí mirando a ver como saen as cores, seguro que se interesa en como se imprime en 4 tintas, en 5, quen o imprime. E iso é o deseño, iso é o continente. Evidentemente, a súa obra é importante, pero outro tamén o é. Entrar en que máis ou menos, creo que aí estamos perdendo cousas. Entón, como nos entendemos que se trata de sumar, creemos que a forma que se lle dá un contido é importante. E máis, a veces a forma
é continente, ou é contido, perdón. A veces a veces a forma, dixemos aí, a veces a forma é contido, quer dicir, comunica, axuda a comunicar. Nós estamos convencidos de que os libros non só se len cun sentido, coa vista. Hai máis maneiras de lelos. Despois había outra cousa, que cousas, ou como decía Suso antes, no? Onde se fai o libro? Quer dicir, se de repente decimos que o máis importante é o contido, perdemos cousas como onde se produce un libro. Para nós non é o mesmo producilo en Galicia que producilo en Sevilla, que producilo na China. Non nos gustaría que os nosos libros se produciran na China, porque entendemos que ese non é o mundo no que queremos estar, non é o mundo que queremos crear. Entón, ese traballo en equipo entre autor, entre impresor, entre editor, entre todos, que é unha cousa polo que nos gustan os libros, porque é un traballo en comunidade, porque son comunidade, porque fan comunidade. É algo que nos alucina e que nos ten fascinados e que é o que disfrutamos nesa conversación cos outros profesionais, non? Para facer ese libro soñado. Seguro que ten que decir non sei por alusións, Miguel, que... Sí, nos... Antes de que sigades, vedes cando dixen o de que me metía en camisas de 11 varas, porque o problema sempre é ese, é dicir, que sempre se dá por aludido a alguén que eu non tiña nada en mente, é dicir, eu lanzaba un pouco como provocación polo feito de estar aquí, porque empezaba facendo xa esa lectura de auto inculpación, dicindo que eu son o primeiro dos fetichistas e dos defensores. Non era para nada un... A nos nos encantan que haya bichiños que coman os libros. Sí, a mí tamén, por eso. Non era para nada unha referencia. Porque non os conoces de cerca, pero conóceo cada un que son como pirañas, muchachos. Eso non pode ser. Paseime un ano buscando plantas repelentes para eles, pero non había maneira. É máis seguro que van a por ese exemplar. Donde estás por un lado xa che veñen polo outro. A fame negra. Celulosa. Eu sobre o problema coa palabra prezo, que non hai que teñer medo as palabras son como son, é que ten esa doble vertente, non? Ten unha vertente máis de valor e outra de traducción económica, material, non? Quer decir, e en función de como interpretemos ou que camiño collamos, non? Se pode falar dunha cousa ou da outra, non? Temos para nós, pero bueno, isto con moita cautela o dicimos, de que o problema que ten o libro últimamente é que se fixo demasiado fincapé no libro como xeito de consumo. E nese sentido, nesa lógica, como todos os xetos de consumo, pois un dos principais tótems ou fortalezas a hora de tomar decisións, pois son lógicas de marketing, lógicas de comercialización, lógicas de beneficio económico e demais, que evidentemente nós non consideramos que non haxa que tenerlas en conta, que decir, a ver se me entendedes, non editamos por amor ao arte, vale, non, que evidentemente, pois, como toda actividade humana, pois ao final hai unha repercusión económica e unha repercusión vital de horas, todos temos familia, etcétera, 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 non? Un pouco para amar a arte, sí que edito. Para amar arte, sí. No, bueno, no meu caso, sí, que sí. Profesionalmente a ocupación é outra, pero é estética. A miña é unha dedicación estética, por lo tanto, conta con un voluntario que sí. No noso caso non tanto así, non? No noso caso sí que, bueno, supoño que hai unha parte de compromiso, de querer facer as cousas ben, e como dicíamos antes, de querer facelas aquí, de facelas con determinadas maneiras e con determinadas técnicas, pero hai tamén a intención de que sexa tamén por un espírito de contradición coa realidade, quere decir, pois eso, hai como unha permanente negación ou unha permanente voz así etérea que di as cousas que poden ser ou que non poden ser, non? E os parece que só é viable montar unha tenda online, vale? Todo o demais estar condenados ao fracaso. E, bueno, quizás tamén por un espírito de contradición, nos creemos tamén que, existe a posibilidade de mellor editar libros e facer vos libros e que teñan interese e que se vendan aquí, que se vendan en Estados Unidos e que se vendan en Alemania e facelos ben. Pero volvendo sobre o tema do prezo do libro, non? Quer dizer, eu creo que faríamos ben se non disminuímos a importancia cultural do obxecto libro. E non só nos centramos
hai pouco tempo, hai uns meses, estivemos aquí xusto neste mesmo sitio, pasa que estábamos sentados onde estades vos agora, nun foro sobre edición tamén, organizado polo Clúster Gráfico, debatendo sobre estas cousas, non? Quer dicir, e a nos preocupanos que as principais debates, as principais ideas, teñan que ver con eso, coa rentabilidade, pero como actividade comercial. Quer dicir, daba igual, eu teño a impresión moitas veces que daba igual que faláramos de libros que faláramos de patacas, non? Quer dicir, como facemos que o negocio que temos montado sobreviva? E cando se falaba do libro digital, non se falaba do libro digital. Antes, por exemplo, chegamos tarde a unha charla que se estaba falando aquí, superinteresante, das posibilidades de utilizar etiquetas e metadatos na digitalización de libros. Non se falaba do potencial digital que ten o libro para contar historias de outra maneira, senón se falaba como dun enemigo competencial e que ataca o libro en papel. Nós non queremos un pouco nese tipo de dicotomías, non? Ou de dialécticas. Nós creemos que o libro digital é unha cousa e o libro papel en outra. E o libro papel, principalmente, eu creo que unha cousa importante que ten, que tamén falaba de eso Antonio, é sendo un obxecto principalmente individual, que dicir, un libro, parece que a lectura é unha cousa sempre íntima e demais, non? Unha cousa que ti tes un libro e o les, no fondo encerra moito de colectividade, non? E tamén retomando a idea que dixo Antonio, o sea, a idea das bibliotecas. Eu creo que as bibliotecas debe ser a construcción colectiva máis maravillosa que fixo a sociedade. Quer dizer, ter un sitio onde haxa libros que son de todos e sin conflictos, onde todo é placentero, onde a xente pode entrar, tens que facer un mínimo carné, non? Para ter un mínimo de control, pero nadie se pide, nin se di onde eres, onde non eres, e vas ali e colles un libro e ata podes levar para casa e o devolves, non? Quer dicir, eu creo que relacionado con este tema dos libros é da colectividade, non? É como dos puntos máis altos da civilización, non? O feito de que existan as bibliotecas, non? Entonces, bueno, leíme un pouco, tens que perdonar, pero, quer dicir, eu creo que en relación co prezo, quizáis tirei un pouco por aí, non? Na idea de que quizáis fixamos demasiada atención sobre o aspecto, un pouco a veces cando falamos de prezos, o aspecto monetario do libro, non? E creo que ten máis miga que habrá que, bueno, supoño que máis adiante poderemos debullar nele. No, se me permites, tamén como noticia, que tamén pode quizáis ser de utilidade con respecto a ese prezo que estamos tratando agora, veño de esta mesma mañán falando aí con Xavier Castro, un veciño crítico e profesor e amigo de Santiago tamén, que coñece moito o mundo da editorial comercial, en realidade de todo tipo, pero acabábame de contar que ven dunha nave, no último menos dun ano, ven de estar en unha nave de máis de 100 metros de longo, onde quedou afogada en libros, coa contracción do mercado do libro. A xente deixou de comprar de tal maneira, en vez de ser o apetito comprador voraz, a inversa. Deixou de mercar con tal voracidade, falábamolo aí ainda un momento, por iso che dicía eu, ou ningún, comprar un de tres, non ningún. E hai unha nave agora mesmo, non se di o nome porque vamos a que busque as súas vías de solución, pero hai unha nave que está afogada hasta o teito, xuntar o stock, chegou hasta a porta, o que anteriormente iba liberando, por chamalo de alguna maneira, non é posible agora. Entón, en cuestión de prezo, a cousa vai por aí. Supoño que estamos en ese camiño de tránsito, non? De cara a outra modalidade que é defendible. Home, entrando xa neste asunto estritamente xa económico do precio e destas cousas. O que tamén sucede e está claro o que decía Suso, non? De repente, algo como o mundo do libro acaba rexido por criterios de marketing, de comercialización, etc. Iso, claro, é o de sempre. Temos un panorama, chamémoslle global, en canto a vendo todas as distintas casuísticas do mundo, e o que é unha realidade é que posturas como as vosas, por aproveitar os que estades aquí, son, digamos, pois bueno, esas excepcións que
siguen sendo ilusionantes, tal, pero que non marcan para nada o que é a pauta. É dicir, a pauta é, como decía Suso, o libro converteuse nun obxecto de consumo máis. E, por tanto, aplícanse esas reglas. Bueno, a nivel estritamente anecdótico, o último libro, Ardalén, vai sair editado en Francia no seu momento, tal. Entón me chama o editor e tal, mira, Milanxo, podes vir por París, tal, revisamos a edición, eu pallolo por completo, me penso que eso é así, efectivamente, alabou, tal. Entón, onde eu habitualmente trataba con, neste caso, a miña editora, dende había anos, un asistente ou asistenta, e como moito, pois un director editorial tal, chego ali e vexo, hostia, 10 persoas. E estes quen son? Entón me empeza a presentar, tal, fulano, tal, fulana, eu coñecía 3 de todos, non? Bueno, nos sentamos, xa vin a disposición, eran todos así, e eu aquí. Hostia. Pois era, claro. Fulano, o director de marketing, área sur. Mengano, director de ventas, tararara. Citranita, directora de comunicación, e todos opinaban. Todos opinaban. E collían o libro e me dicían, no, mira, tal, é que a cuberta non funciona. Hostia, levo 30 anos facendo libros e un tipo que me di, pero mira, non yo dixe, porque aí... pero o pensaba, non? Pensaba, non chegas aos 30 anos. Sí, non chegas aos 30 anos. Desgraciadamente saben máis do que parece. Teño, perdonade a vastedade, pero teño o cu pelado de facer cubertas da tumba. Non, pero é que mira, en Azuis pasa desapercibido o libro. Hostia. Apaga e vámonos. E ali opinaron todos. Todos. Non, eu era enrocado ali. Non. Bueno, pois esa evidentemente é unha realidade que, efectivamente, o libro está convertido nun obxecto de mercado e, por tanto, as opcións son ou xogamos por fora de ese taboleiro, buscando outras vías que serán obligatoriamente minoritarias, tal, porque non van chegar a esas cifras, ou senón hai que intentar sobrevivir dentro de esas novas reglas. Pero ao mesmo tempo, claro, eso vai impoñendo uns criterios de valoración que é tremendo e se cadra é sairnos un pouco do asunto, pero que acabamos socialmente asumindo incluso cando xogamos a que nos vamos pola nosa beira. Que onte vía un programa destes de reportaxe e investigación tal, os tipos que fan croissants, non sei se o viches, é unha factoría que está en Cataluña, fan 24.000 croissants ao día. Hai varios así. 6 tíos están na factoría. 6 tíos. Entón, claro, todo eso que é un bombardeo constante, entón de repente o libro tal, obxecto de consumo, 20 euros, hostia, 20 euros tal. Tía, vas tomar unha copa a non sei onde, que son 10 minutos, e deixas 15. E como te poñas chulo e digas, non, a mí bótame a xenebra, chumba. E non o dubidamos. Vamos co coche, tal, canto lle boto? Se pides menos de 20, míranche mal xa. 20 euros que aos 3 días xa se consumiron. E todo eso non nos produce ningún tipo de conflicto. E chegamos a casa, dormimos e estamos tranquilos e tal. En cambio, chegamos á librería, 20 euros, carallo. Eu o primeiro, eu chego ao cine e me pide 8 euros a tipa da taquilla e digo, me cago en diola, 8 euros, tal. Joder. Pero é alucinante, é que interiorizamos
unha serie de pautas que son demenciais. Totalmente. Entón, claro, se as aplicamos ainda por riba a algo que se supón que teria que ser cultura, xa vamos de cráneo. Entón, efectivamente, o que decíades vos, claro, se os criterios entón xa son estrictamente de consumo, de marketing, non, hai que chegar a 300.000, tururu. Ainda que as respostas van na línea de unha dos sentidos da pregunta, eu lembro-vos que a pregunta era o prezo do soño. Pois é a resposta. Ou a formular mellor a pregunta, porque seguramente non fixen a pregunta adecuadamente. Insiste. Que pesadelos traes soñar isto? É dicir, que pesadelos para a vosa vida acarreou decidir soñar apostar polo libro? No, pois aí digo che un bastante... Ai, perdón. Non iba a respostar eu. Non. Pois digo, un pesadelo tamén bastante notable agora é que esa inflación, non sei se chamarlle de autores, non, que houbo. Isto é boa cousa, porque unha inflación autorial, non quero chamarlle masificación, que non é, pero coido que entendedes ben o termo inflación, non? O este aumento conleva que hai un aumento cultural, claro, pero agora o pesadelo ven que é verdade, tes razón, entra dentro da cuestión do prezo, a ver que se vai a pagar agora por estar na escena, porque o pesadelo agora é a inflación de autores están buscando un nicho ou un tellado baixo o que acubillarse, porque se está desintegrando o sistema. Non quero decir que unha desintegración repentina, pero estáse descompoñendo ou cambiando, está mutando. E como non se sabe cara, algo se intúe, pero como non se sabe cara a onde vamos, no mundo dos autores está habendo agora unha espantada ou unha buscar a ver onde está o tellado donde un poda sobrevivir como autor, porque entra dentro da cuestión das dificultades desta era nosa que nos tocou. Atrás deixamos outras, pero dentro desta a situación do autor, que xa digo, o nivel intelectual social aumentou, o nivel cultural mellor, eso é bo para todos. O educativo abarca moito máis, xa vemos que todo vamos dando pasos no bo sentido, sempre, non? É un mundo en progreso, igual o mundo literario. Pero agora descompónse o vello sistema como un castelo de naipes, que a ver que carta lle toca a cada un, e ese é o pesadelo que hai agora, ou un deles, polo menos. A ver, Cibran, que... Ai, perdón. Eles teñen o seu. Teñen o seu, sí. Teñen compartido, Estou por compartir todo, xa. Lembro que nesta mesa hai un quinto membro que está moi silencioso esta tarde. Entón, se queredes participar, preguntar, facer algún tipo de suxestión, por favor, sentidevos libres. Casi mellor, porque nos de pesadelos non nos mola un carallo falar, o sea que... Damos voltas ao redor dun concepto, levámoslo facendo desde que empezou o Congreso, e é un concepto que seguramente todos temos na cabeza, pero que en cada cabeza se prefigura dunha maneira distinta, o libro. Que libro? Porque estamos falando de un todo que parecería único e en cambio imos á librería e resulta que incluso vamos a distintos tipos de librerías e atopamos distintos tipos de libros. O libro non é un todo, hai libros e libros. Entón, faládenos dos conceptos de libros que xa fixestes algo, xa indicastes as pistas, pero os libros que vos apaixonan e os libros que detestades. Eu o que lle pido un libro que estea ben realizado. Eso para empezar. Quer dizer, eu non asumo como costame asumir, asumo porque non me queda outra, pero como a día de hoxe hai libros que non abren ben, por exemplo, que un libro que non pos encima dunha mesa que tens que estar permanente facendo forza para que se manteña plano e podas ler con calma, non? Ou se colle un libro, non sei, unha novela que non me pese 4 kilos, é dicir, que apoio a levar ao baño, por exemplo, non? É dicir, este tipo de cousas que forman parte do noso día a día e tal. Entón, eu me pido con un libro e que, por suposto, que está ben impreso. Está aquí Carlos Gil.
o impresor galego, o sea que vos podría falar bastante mellor que non do que significa facer ben un libro, non? Entón eu lle pido eso principalmente, que sea un libro ben realizado. Por suposto, que teña unha boa tipografía, que se lea ben, que o interleñado sexa correcto, que o tamaño de tipografía sexa correcto, que non é mesmo un libro que para ler no metro que un libro para ler un domingo na tua casa sentado no sofá. E evidentemente como editor, como diseñador, e eu creo que incluso como autor, que decir, de unha maneira autor eu creo que tamén concibe un pouco cando está pensando no libro que está facendo, no público no que a que lle pode interesar ese libro, non? Pensa nese tipo de cousas. Falaba antes de Ibran eso, de que o que se lle pide un libro é que contido e continente falen a mesma linguaxe, non? E eu creo que eso para mí é un bo libro. Despois, o tema dos gustos ou a quen lle pode interesar ese libro, pois é moito máis delicado, non? Que dizer, eu creo que os libros evidentemente teñen que ser útiles. E sí que é certo que a mellor toda esta época de carestía a mellor nos leva a pensar mellor o que imprimimos, porque tamén temos que ter unha certa responsabilidade medioambiental e a mellor tamén a veces se imprimen cousas que non se deberían imprimir, non? Pero polo menos o que se imprima, insisto, non? En que estea ben feito. E eu creo que as culturas e os países que máis podemos admirar en moitos sentidos son culturas que teñen unha industria editorial, e falo de industria deliberadamente, retomando un pouco a idea do valor e da importancia que ten nunha sociedade ter unha cultura sobre o libro avanzada, pois son países que teñen unha cultura moi desenvolvida, non? Eu creo que por aí vai, quer decir, non é máis que coller un libro feito en Suiza ou coller un libro feito en Alemania, que é moi raro toparse un libro que estea mal realizado, non? E aquí, desafortunadamente, é moi habitual, non? En moitos aspectos, moitas veces, vamos, en outras non tanto. Non suscribo que dis uso 100%, pouco máis podo. Bueno, eu pois tamén vou mencionar alguén que anda por aquí rondando. Tendes bueno, desde o meu punto de vista, tendes neste congreso a oportunidade de contar con unha persoa que mañán vai a falar, que é un dos das miñas devocións literarias, que é Juan Bonilla. Unha vez en Huelva estuven co amigo Paco Cumpián, que é un impresor tamén artesanal, con unha Heidelberg tipográfica. Tocar aquelo foi o que decantou en parte algunhas das miñas preferencias. No libro está o contido, que é o máis importante, pero é tamén un vehículo expresivo, como decía Cibrán, o continente, a forma, a materia, o papel. Habería que acentuar o papel, as calidades que chegaron de China. Bueno, ahora estáse discutindo por aí o de Egipto, o Mediterráneo tamén, non? O papiro papelizado, non sei como era. Bueno, o papel é casi, será seguramente, sería o equivalente ao vinilo, que acabará sendo obxecto de culto porque ten amantes da textura, amantes da resma e amantes do grao, tamén do acabao, do satinado, do mate, ten da procedencia, dos componentes, o trapo, todo o tipo de variantes que ten o papel, que xa de por sí ten tamén os seus forofos. Entón, o libro ese que vos decía antes, que Paco Cumpián lle fixera, hai un libro moi bonito, Yo soy, yo eres, yo es, un título de Juan Bonilla que leo sempre con moito cariño na casa, já acabo de falar aí un momento con el. Ten unha calidade de fermosura verdadeiramente relevante. Ese tipo de libros son polos que me decanto eu, cedendo a súa posible destrucción, é dicir, a selección natural do bicho, cedendo esa parte que debo ceder para que quede o que quede, pero teimando no traballo dese tipo de libros. O outro libro teño claro cara a onde vamos. De feito, eu como autor tento decantarme xa cara ao mundo electrónico, xa teño máis clarísimo, vamos, porque eso oio falar aos amigos que teñen todos xa o libro, andan con ele, cambian del xa de mes en mes, cambian de aparello de mes en mes, como non vai a ser logo? A narratividade, o fluido, o interior, a alma ou a creatividade do libro, da historia que conleva, que ten, vai a estar en electrónico, eso teño claro, pero eu collo o outro. E Miguel Anxo tamén, porque é gráfico, é grafista. Como che falles...
Eu, por exemplo, recoñezo que teño libros en distintas edicións, quero dicir, pois, tapadura, ben encadernados, tal, e que primeiro estiven en edición de bolsillo, destas engomadas que cando as abrías 5 veces facían plac, e se desmontaban. Sí. La quente. E penso que eso tamén é irrenunciable. É dicir, eu non estaría disposto a sacrificar o mundo do libro de Peto por manter a excelencia do encadernado, da tipografía, tal. Non, de feito, eu agora tamén, cando teño que coller a lupa, porque é un libro destes de Peto que chegan prácticamente a sangue, que se escapan case as letras polo borde, e ademais en tipos que ás veces non superan nin os 6 puntos e tal, pois sí, me maldigo e digo palabras grosas, pero por outro lado tamén entendo que gracias a eso o libro chegou a moita xente que antes non chegaba. E de feito, esa parte que tanto amamos da tipografía de chumbo, de zinc ou tal, bueno, o propio invento de Gutenberg non deixaba de ser pois unha traición ao códice miniado, que era como a máxima expresión, non? Entón, eu nese sentido teño tendencia a ser ecolóxico, e penso que nas múltiples opcións se xenera un ecosistema máis saludable. Por tanto, me gusta que haxa libros ben feitos e ben producidos e ben coidados, papel escollido. Cibrán antes falaba se está impreso a 4 tintas ou a 5. Nunca imprimiron un libro meu a máis de 4 tintas. Xamais. Pero bueno, igual chega un día en que me impriman a máis de 4. Non, como moito me din, claro, utilizas violetas e esmeraldas, que eso en cuatricromía non se reproduce ben, pois xa o sei. Pero aí remata a cousa. Non, eu vedes como non atacado. Eu aí volvo a decir, son fetichista, pero son tan fetichista que son cutre fetichista. É dicir, hasta me sirven os libros de Peto. E hai libros que teño, por exemplo, os meus primeiros Borges non tiña pasta, son todos daquela colección de Alianza. Non tiña pasta, como? Non tiña diñeiro, eu. Entón, non só eran a tradición do vocablo. Non só eran edición de Peto barata, sino que ademais os mercaba de segunda man, así en tipo, claro. Entón, bueno, pois a mí me siguen funcionando, é dicir, agora teño algúns xa ben editados, pero bueno, aqueles siguen sendo unha cousa especial dentro da miña biblioteca. E eu creo que no fondo, ao final, o estábamos dicindo ti mesmo, haberá novos soportes, haberá novas tecnoloxías e tal, e eu creo que o escenario lóxico sería pues simplemente unha especie de redistribución dese ecosistema e, bueno, pues seguramente o libro de Peto sí que vai ser sustituído por ese formato digital, efímero e tal, pero cando queiramos un libro de arte ou un libro ilustrado destes tal, con debuxos de Miquel Barceló e tal, pues nos gustará telo no seu papel tal, ou incluso esa novela que nos gustou, eu estou convencido que se seguirán facendo en pasta de papel e con todas estas cousas, seguramente máis caros. Pero eu, en concreto, que decía Xosé Antonio, de os que odiamos, os que non soportamos,
non consigo, non? É que non consigo pensar un libro que non... A eso, hasta os máis cutres me parecen formidables. Sin embargo, perdón, Antonio, é que eu creo que non nos debemos de levar unha idea equivocada no sentido que un libro coidado ten que ser caro e un libro ben feito ten que estar cosido con non sei que fío e ten que ser un papel de la Virgen Santa. Non, un libro, se está ben feito, non ten por que ser, pode ser unha edición de peto ben feita, de feito existen, e pode ser económica, e pode ser esa literatura que chega absolutamente a todo o mundo. Entón non confundamos, porque un muro de bloque é económico, máis económico que facelo de pedra, hoxe en día, pero pode ser igual de fermoso se está ben feito. Entón, non ten... Sí, claro, é a nosa opinión, e totalmente convencidos, quero dicir, non creo que sexa mellor un libro feito con tipografía que un libro feito con offset. Non, porque é un pouco que decías ti, Miguel, quero dicir, se os libros algo fixeron foi cambiar o mundo no que vivimos e espallar ese coñecemento. Nós, que somos de formación arquitectos, nos tivemos que transformar en diseñadores e nos formamos cos libros e con internet. Entón, está claro que esa chegada é gracias a esa produción industrial que lle debemos, eso, e está claro. Entón, nós non creemos que a edición boa e os libros bons teñan que ser nin caros, nin haya que botar anos neles, non, o sea, porque ao final son un pouco as decisións que decía Suso, son moito máis sinxelas de tomar e moitas veces non supoñen cartos, supón a vontade da persoa responsable que queira facelo ben, que sexa sensible a eso, e pouco máis. E ademais eu creo que isto que pasa cos libros, pasa coa arquitectura, pasará coa cociña, pasará con centos de cousas. Quer dicir que o que está ben feito, que é un pouco polo que pelexamos nós, quer dicir que coa responsabilidade de que se alguén ten que facer algo, sexa un libro, sexa un edificio, sexa unha cámara, sexa o que sexa, escribir un libro, que crea neso que fai, que o faga con honestidade e que pense nas repercusións que ten económicas, sociais, de todo. Un pouco que iso, un pouco a responsabilidade de todos. Agora, facer unha cousa que este ben non sempre supón que sexa máis cara. No, o problema... Pero eu creo que sí, Decir, vamos a ver, non, claro. Decir, supoño que a cuestión está en aquilatar como nas series de televisión e nas pelis, non? A pregunta de define que para ti estar ben. Claro, eu creo que nas opcións que estábamos barallando na mesa, para min, e empezo aclarando eu, para min estar ben ou estar mal, efectivamente, hai libros de peto ben feitos para ser libros de peto. Pero o papel ten un custe. Non é subxectivo, é dicir, vai en relación a gramaxe. Cantos máis gramos, máis caro. Vai en relación a pureza da pasta. Canto máis puro, máis caro. Vai en relación a un montón de cousas, nas tintas, na capa, que sexa... Na receptividade. Entón, hai un montón de elementos que son os que ao final van conformar, ti me dis, o bloque pode ser fermoso, sí, pode ser fermoso nun tratado de filosofía da estética da arquitectura ou tal, pero ao final entre o galpón de bloques ou o pendello de pedra do outro tal, o 90% dos que están nesta sala e me xogo os dereitos de autor dos meus próximos 10 anos... Mira que os vas perder. Mira que os vas perder, Miguel. Mira ben o que xogas. Cibran, que estamos no fondo xogando en un terreno... Non, a cuestión é así. É dicir, hai un elemento que é insoslayable, que é o do custe do material. O do custe do material, claro. Entón, efectivamente, que se pode facer, sí, pero se ao final o que tes é un libro
co seu lombo ben cosido, con cabeceira, con tal, con tumba, é un libro ben feito. E dixo, hostia, que edición cojonuda tal. Que ti me digas, non, é que se pode facer un libro de peto ben feito, de acordo, pero ben feito dentro dese segmento. É un libro de peto que vai ir con tapa blanda. Entón, no momento en que leva tapa blanda, para min, eso xa é un mundo, entre tapa blanda e tapa dura. Ti me podes facer todas as disquisicións que queiras de tipo de diseño tal. Non, mira, aquí o teño de tapa blanda e aquí de tapa dura. Teño diñeiro para comprar o de tapa dura, eu vou comprar o de tapa dura. Depende. Eu non vou comprar o de tapa dura porque se xa tapa dura, Miguel. Non, va a ver. Claro, no? é que aí, antes pero me decías que era tramposo, ti estás facendo aquí unha lectura tramposa do que eu estou dicindo. Pode ser, non sei. Hombre, claro, pero evidentemente eu non compro de decir... tapadura porque se é de tapadura está mal impreso e as tintas corridas e tal, claro, non, pero dou por feito que a igualdade, digamos, de contido e de acabado industrial e tal, a durabilidade dun formato e a durabilidade do outro non teñen xa nada que ver. Entón, que eu empecé defendendo o libro de peto, quero que o lembredes, pero que defenda o libro de peto non quere decir que diga non hai diferencia, é dicir, entre un libro de peto de 5 euros e un libro ben editado de 20 é o mesmo, non. No, pero mira, eu creo que o problema... Perdón. Eu creo que o problema é que, retomando o exemplo de antes, eu, por exemplo, se quero un libro para ler no metro, no bus, no tren, probablemente collo un libro de peto, porque me vai pesar menos e vai ser máis cómodo para traballar nel. Entón, a mellor, depende de para que quera o libro, eso va a empezar. Despois, eu creo que o problema aquí que sufrimos no mundo do libro, pero sufrimos en moitas máis cousas, é que estamos como borrando ou se está difuminando unha especie de, recurrindo un tópico, de clase media, quero dicir, e cando falamos do libro, falamos o do libro excepcionalmente editado, e entón xa caemos eso un pouco no que decía antes Miguel, no fetichismo, ou caemos no libro de peto. E polo medio hai un gran mundo de libros, pasa tamén se queres comer fora, ou comes menudo día de 8 euros ou vas comer un restaurante que che vale 50 ou 40, pero estamos perdendo a cultura da casa de comidas, sabes? Onde comías ben, pois por un prezo razonable, e sabías que era comida boa e demais, E agora tes ou case hamburguesería ou restaurante, non sei, de moito nivel, Estrella Michelin. Estrella Michelin, claro. Entón estamos un pouco polarizando as cousas demasiado entre o que é obxecto, libro-obxecto, ese libro casi como de regalo, que realmente se falas cos libreiros, ao final son os libros que se regalan, o libro que está en formato digital e levas nun Kindle, Eu creo que polo camiño existe moito campo aberto para o libro, Eso un pouco que me parece importante destacarlo, Despois, sobre o prezo do libro, evidentemente, o coste da produción, o digo porque a veces estamos bombardeados nos medios sobre este tipo de cousas nas que eu desconfío bastante, Sobre o prezo do libro pensamos que evidentemente o papel ten unha repercusión, é evidente, e se vai encadernando en tapa dura, evidentemente menos caro que en tapa blanda, pero a realidade do libro é que o prezo final de venta do libro dunha persona que vai a unha librería, o coste de produción é o 25%, como moito, o demais ou menos. Sí. O demais son costes de distribución, costes de marketing, costes de comercialización, etcétera. Entón, eu estou nese sentido, lóxicamente, claro, somos compañeros, estou un pouco con Cibran aí nesa lógica, Quero dicir, eu non creo que teña que ver tanto o de facer un bo libro con que sea caro ou sea barato. Eu insisto, colles os libros de Penguin, que son libros de peto, e son unha maravilla. Vale? Ou colles os libros de Insel, que alemáns, que son libros conceptualizados como libros de peto, son unha auténtica fermosura. Ou os libros que se editaban dentro dos anos 30 en todos os clubes de lectura socialistas suizos e alemáns, en Bücherkreis, todos os Bücherhill de Zurich e de Berlín, son libros que os ves hoxe en día, son libros de colección, porque aparte estaban todos os mellores diseñadores no momento traballando no deseño desos libros, pero claro, eran libros que tiñan unha vontade
Non de facer un club de bibliófilos especialistas que tal, non, son libros que se tiraban en tiradas grandes e coa idea de que chegaran ao maior número de xente posible. E para rematar, mando exemplo daqui, falábamos antes, Galaxia nos anos 70 editaba 10.000 exemplares diseñados por Joan Ledo e eran uns libros de peto, pero eran uns libros, hombre, coa tecnoloxía que había no momento, evidentemente, non? Hoxe creo que podemos facer libros mellor, pero eran uns libros que eran auténtica maravilla, e eran uns libros que se vendían relativamente económicos, non? Entón, eu creo que aí non debemos deixarnos un pouco eso, levar un pouco polas inercias, non me refiro neste caso a esta discusión, non? Digo, falo máis en xeral, non? De que hai con unhas inercias de pensamento e detrás hai moito esforzo de marketing por querernos facer ver que realmente só o libro obxeto, só o libro excesivamente, o sea, non sei, con orlas doradas ten sentido, non? Eu creo que non, eu creo que o libro de consumo masivo ben diseñado me refiro non que sea bonito, a palabra diseño desde os anos 80 está moi deturpada, o sea... Sí, non é decoración, non é adorno, non é material... Eso sigue sendo completamente necesario e sigue sendo extremadamente útil, non? Se vos parece ben, damos a palabra ao quinto membro da mesa. Perfecto. Porque hai unha pregunta na sala. Por favor, acércate un pouco. Creo que está bien el continente y el contenido, pero creo que tampoco se debe perder de vista el mensaje, confundir el mensaje con el mensajero. Y creo que también se está, en la charla, yo creo que va derivado en un materialismo en el cual se transforma un fetichismo culto hacia el contenedor, perdiendo el mensaje. El mensaje está bien que es mejor un envase chulo, no leemos McDonald's con la chuleta, etc. Todos lo sabemos, pero creo que lo importante también es el mensaje que parte. Y creo que también, si estamos hablando de sueños, se ha terminado una charla materialista en lugar de hablar de sueños. Y si queréis hablar de materialismo, la ley de desilusión también, que esa es un tema que nadie toca. Entonces, creo que nos gustaría que se hablar de contenido y de sueños, no de formatos, de materia, de continente, o de... No sé, me parece muy buena reflexión, creo que es para tener en cuenta el mensaje y a dónde va, y si llega, si no llega, si es interesante el mensaje, y no con todo el papel, el gramaje, vale. Es muy interesante el mensaje. El que llegue, que escuche, que interese, que no interese. Creo que eso es importante para mí. De todas maneras, o decir e insistir como diseñadores que a mensaxe en como ti dis as cousas, si queres poñemos ese exemplo, tamén é mensaxe, e que iso que esquecemos, é dicir, o que repetía antes, o continente é contido, e iso non lo dixo un editor que cando veo os nosos libros e nós nos quitamos importancia e dicía, non, é que a maneira de transmitir ese mensaxe é mensaxe. E eu creo que entendelo de outra maneira é un erro. E un erro que está caendo a sociedade, e non só a hora de facer os libros, sino en moitos aspectos, non? Como que dice, en su libro tal vez no tengo pasta, lo compro electrónico, lo compro como puedo, y cuando me gusta, el mensaje me interesa, voy, y cuando tengo pasta hago lo posible por comprarme la mejor edición. Pero que o libro electrónico tamén se ten que diseñar, e a tipografía que está no libro electrónico está... Claro, no estoy llegando a lo que tú estás diciendo. Yo creo que fue claro. No está bien, pero de hecho lo has repetido varias veces, pero no estamos hablando... O podo repetir unha vez máis, se queres. Perdón pola reiteración, entón. Susante, Si, hai outra pregunta aquí. Non é unha pregunta, é simplemente debatir un pouco isto. A mí parece que nunha sociedade má galega francamente diversena, que esa diseño, digamos, si este tipo de libros, por supuesto, me parece un solo. Pero tamén isto relacionado con este mundo do diseño e tal. Entón, iso xa me parece un solo. Poder que, non sei, homologarnos con outras... No, pero temos a sorte de que tivemos un dos momentos, un dos estrellatos
eu diría que de Europa, incluso na gran vaca do diseño, o galego foi un dos punteiros no seu momento, estou falando dos 80, que non tiveron nada que envexarnos en ningún lado. Aquí houve un arranque, houve unha explosión de diseño en todos os sentidos. Aquí parece que nos podemos enfocar máis ao gráfico, pero en todos os sentidos. O diseño é un territorio moi amplo. En Galicia tivemos a sorte, entre Santiago e Vigo, precisamente, tivemos a sorte de ter un dos excelentes momentos da historia, que durou 8 anos, no caso de Vigo 5 ou 6. Non, a movida tamén foi contemporánea, pero a explosión do diseño de toda a vanguarda plástica dos patiños, reixas, lamas, corredoira. Sí. Unha sociedade consumidora de diseño. Sí que é, sí que demostrou, non? Por eso, estouche poñendo por eso o exemplo no que o diseño con mayúsculas, o libro de Ferrín. O libro de Ferrín, en Pólvora e Magnolias, estaba feito con papel de embalar. Non sei se alguén o coñece. Estaba feito con papel das paqueterías, estaba impreso, e tuvo 2 edicións. A fiebre emocional que falábamos antes, nese momento explosivo do diseño en Galiza, nos 80, 82, 89, foi tan alta que un libro feito con papel de embalar, que ten unha dignidade enorme, non no meto no de bolsillo porque era grande, pero tiña unhas ganas de tirar para diante tan fortes que foi asumido pola... Eu penso que en algúns casos pode haber certos erros de produción de diseño, pero non así de consumo de diseño. Tamén estou lembrando daquela revista Tintimán, que claro... Tintimán, sí, La Naval, todo ben. Pero eso tuvo un percorrido bastante curto. Pero bueno, non estamos falando de percorridos. Hai momentos moi intensos na vida das persoas. Pensas que somos homologables, por exemplo, ao consumo de diseño que teñen en Cataluña? Bueno, depende, eu diría que sí. Depende do momento. Mira, digoche ademais, poñoche un exemplo. O cantante loquillo, José María Sanz Beltrán, decía que Cataluña era un muermo. E dicía o el que vivía en Barcelona e marchou dali, ademais, para vivir en San Sebastián, e buscou a vida do diseño en Madrid, buscou a fabricación artística en Madrid, porque Cataluña non había nada que facer. Xa sei que hai puntos de vista, estamos falando de grandes pintores, desde logo, moi amados porque nos gusta as artes plásticas, pero hai opinións, hai diferencias de criterio aí, Toche, poñoche ese... No, ti tranquilo, que... No, é moi interesante isto que dis, ademais. Hai outra palabra. Sí, as súas tan poucas de discusión agora, quedándome, a ver se as formas non explican, un pouco basándome na miña propia experiencia a hora de ler. Eu creo que decía que estamos haciendo nos levar por eminencias, e que creo que estamos todos deixándonos convencer pola tecnoloxía, non? Entón, me parece que decimos, do libro que sin dúbida o digital, pero eu teño moitas dudas ao respecto, non? Porque, por exemplo, nunca vou a regalar a ninguén un libro que creo que te pode interesar en impresión digital, además. Tampouco me vou topar un libro que non coñecía en internet, a non ser que entre nunha web ou no Facebook que me poden recomendar, sin embargo, ou a biblioteca, bebe un libro. Non, eu creo que a presencia, pero creo que a presencia é moi importante. O que temos diseño nos libros é precisamente eso, a presencia. Mais lo que sea bonito, la calidad do papel, que esté presente físicamente. E logo, en mi marco, creo que moitas veces entendemos precisamente que o papel chegue ben, que a textura sea boa, parecen cosas decentes e bonitas, pero eu creo que son motivantes para ler. Eu creo que se non existeran os libros de papel, eu leería moito menos. E iso que teño 26 anos son moi da era digital. E por iso penso, e se algún me pode persistir, creo que os usuarios de Kindle, que tanto parece que están agora, son xente moi acostumada a ler, os niveles moi altos, e sobre todo unha tan alta. A xente de menos de 30 anos lee pouco, e o pouco que leen é precisamente en libros de conversacións. Solo dicir unha cosa, Sí. abonado sobre isto. Eu leí neste móvil un libro de 800 páginas e como estabas voando sobre o libro, non te estabas ni enterando de que estabas lendo,
non me costou, digamos, moito. Cando unha cousa te subluga, estás atrapado por a lectura, xa sabemos o que pasa, hai ese milagre de que xa o soporte o de menos, que si cheiros, que si tactos, que si tal, eso non te quede fetichista. Borracho, o libro despois do... Imagino a través da Amazon. Non o borrei. Bueno. Este móvil, o do que esteo, un soporte como isto, e móvil, non un soporte para ler, pero aquí xa podo ter uns cantos centros de libros. Eu antes xa me arroguei o dereito a ser contradictorio. Entón, vou exercer. Xa dixen que son fetichista, que adoro o libro, que adoro como cheira, adoro o papel, tal, todo eso. E dixen aquí xa varias veces, estou convencido de que non vai desaparecer o libro, tal. A miña nai, de formación, cando nova tal, foi costureira, aprendeu o oficio de costureira. Miña nai aínda hoxe en día, que ainda vive, ela, é dicir, no seu momento argumentou sobre a vestimenta, sobre a roupa, cousas que hoxe en día xa non pode continuar argumentando. Para ela, por exemplo, era inconcebible que a xente non tivera en conta a calidade dos tecidos a hora de comprar unha roupa, unha salla, un pantalón, unha camisa, tal. A marxe de que nos fixemos, mira, ten un tacto agradable, máis ou menos, que levanta aquí a man, quen distingue ben realmente se eso é algodón só, algodón con algo de liño, algodón con fibra, algodón... O tempo, é dicir, xogar, eu creo que xogar a visionarios en este tipo de cousas é apostar a perder. É dicir, non temos nada que facer se finalmente acaba impoñéndose unha determinada tecnoloxía. Os que fagamos ese tipo de declaracións de eu tampouco, xamais regalarei un libro digital, penso, igual despois cambio de idea porque eu son contradictorio, pero inicialmente penso que non. Pero, como ao mesmo tempo, me vexo tamén un pouco desde fora e digo, o que podo estar exercendo é de dinosaurio. É dicir, eu serei das últimas xeracións que non regalaron libros digitais, pero os seguintes, e me mirarán e dirán, este tío, claro, é un vello chocho e anda dicindo estas cousas. É dicir, eu creo que ese tipo de visións a futuro en realidade non está nas nosas mans, vai estar en mans, de feito, dos que nin siquiera están aquí agora. Entón, o que les van mercar, ao que lle van dar valor, é impensable. E do mesmo xeito que a miña nai non podía concebir que entráramos nun comercio, mira que camisa tan bonita. E ela decía, pero si ese é un horror de tea, tal, non sei que, nas primeiras de Zara, decía, que horror, tal, non sei que. Claro, quen agora? Claro, quen agora mira as teas e tal? Dicir, este de Adolfo Domínguez fai boliñas. Que vai ser bo? Fai boliñas, o terceiro día facía boliñas. Eu cheguei ali, mira que bonito, gris e vermello, xa está, tira millas. Entón, eu creo que por aí é difícil que podamos ter éxito. E despois, en canto a cuestión dos contidos ou non, do deseño, pois eu creo que tamén que ao final, no fondo, neste tipo de cousas no que nos atopamos é nun conflicto de vanidades. E o creador, sexa poeta, sexa músico, sexa pintor, sexa narrador, que pretende decir que o motor principal que o ten durante unha serie de horas de tempo tal diante dunha folla de papel ou dun ordenador escribindo tal, que non é a vanidade, eu non mo creo. Eu creo que está mentindo. Porque a min que me gusta moito a música e que no meu momento tocaba a guitarriña e tal o tumba, como non teño vanidade sobre ese aspecto, porque miro ao redor e digo, anda que non hai xente que o fai moito mellor que a min.
Pois collo, teño a guitarriña ali no estudio, fago ringui, eu soiño penso, ai que ben che sae, Migueliño, xa está, punto. Pero cando fago cómic, non. Cando fago cómic digo, ai, eu quero chegar a X señores e eu quero que se edite e que se tal, porque no fondo estou pensando que o que eu estou propoñendo é mellor que o dos demais. Digamos así, hablando en amplio espectro, non? Dicir, cando alguén decide facerse cociñeiro é porque pensa que cociña mellor que os 15 amigos que ten alrededor, porque senón non sería cociñeiro. Cando alguén decide facerse xogador de baloncesto é porque encesta mellor que os demais. Entón, claro, se de repente temos algo no que participan distintas vías creativas, profesionais, distintas destrezas, pois claro, seguramente para Cibrán e Suso, que, digamos, o foco principal da súa actividade é que o libro estea ben feito, ben escollida a tipografía, para eles eso é un valor intrínseco do seu propio traballo. Por tanto, se eles mesmos non o creen, claro, eu podo permitirme decir, bueno, pois a mí o que me importa é o contido, claro, por qué? Porque eu no fondo o que fago é contidos. Entón, bueno, se me editan en Peto, en Serbia, me chamo editor serbio e me di, mira, aquí vai en tapa blanda e en papel de 80 gramos e tal. Bueno, con tal de que me edite, xa me vale. Claro, en Francia é Casterman, e lle digo, non, a mí me editas en papel de 100 gramos e tal, e cuxé, pero no fondo, claro, o meu son os contidos. E ao final, pois claro, é inevitable. Seguramente, se aquí houbera un encuadernador, se cortaría as venas. Cando estábamos dicindo aquí algúns, non, o libro de Peto non pode ser, porque un libro ten que estar... Hai dúas encuadernadores. Pois claro, pois me imagino que estarán de acordo conmigo. Claro, entón, aí ao final entramos en batalla eterna, quero dicir, porque claro, a oposición dos se xogamos a ser conciliadores, diríamos, pois o bonito sería poder facer libros donde todos nós nos atopemos realizados, é dicir, un libro ben impreso, ben producido, ben diseñado, tal, ben encuadernado, pois sí, claro, pero se non, pois, claro, vamos tirar cada un, pois xa. Hai unha pregunta, Quique. Antes de nada, agradeceros un poco lo que estáis comentando porque me lo estoy pasando muy bien. Gracias. Y enlazando un poco con lo que decía el compañero, a ver si consigo hacer un discurso que más o menos vaya llegado, porque tengo varias cosas que decir, que igual me pierdo por el camino. En primer lugar, reivindico la mediocridad del libro, porque concibo, a mí me gusta pensarme como mediocre. Me gusta pensar que el libro es un apéndice de mi mediocridad y gracias a los libros he podido vivir muchas aventuras y maravillosas historias que no podría haber vivido, no habría tenido la experiencia de vivir sin ellos. Entonces, en este sentido, los libros suplen mi mediocridad. Me gusta pensarlos a partir de ahí. Luego, además, quería hacer otra parte de reflexiones con respecto del diseño y tal. Los libros al final no dejan de ser un resultado de nuestra propia cultura, de nuestra propia historia. Entonces, al final, efectivamente, hoy en día, y estoy absolutamente de acuerdo, el medio es el mensaje. El problema no es que el medio sea el mensaje, el problema es cuando tanto el mensaje como el medio son deficientes. Y de repente te encuentras con que, me parece que era Antonio, comentaba que tenía colegas o amigos que cambiaban de dispositivo electrónico, por ejemplo, para leer cada mes. El problema no es que cambies de dispositivo electrónico para leer, el problema es que cambies de dispositivo electrónico, de trabajo y de casa, no puedes llevar una vida estable, el problema es esta liquidez. Primero, además, que aprendemos por libros, nuevamente, gracias a los libros, y liquidez. Entonces, ¿qué nos queda de los libros? O sea, yo rescato del libro la dimensión manual, o sea, para mí el libro tiene mucho que ver con recuperar las alegrías digitales,
alegrías digitales, alegrías de los dedos, del tocar, por eso me gusta leer, pero también leer físicamente. Pero también el rescato, la dimensión electrónica, por lo que estamos diciendo, la rescato porque me parecen dos cosas absolutamente distintas. Jamás dejaré de comprar un libro físico, pero jamás tampoco voy a dejar de leer en electrónico, y os explico por qué. Utilizo el electrónico para trabajar. Resulta que tengo que trabajar con libros, ciencias sociales, leer ensayos, lo que quiera que lea, para trabajar. Entonces, en este sentido, me ahorra mucho trabajo. El volumen de información que puedo manejar con un dispositivo electrónico, fijaros de hecho que hasta cuando subrayo con un dispositivo electrónico puedo exportar el subrayado y quedarme con la cita. Ya no tengo que perder tiempo rellenando bases de datos, por ejemplo, en mi ordenador para cuando quiera buscar sobre tal cosa. El volumen de trabajo que me ahorro con esto no lo suplo de ninguna otra manera. Entonces, para mí no está reñido. Utilizo el dispositivo electrónico porque tengo que trabajar y no se me ocurriría bajo ningún concepto leer un libro de poesía, por ejemplo, en un dispositivo electrónico, porque no lo disfrutaría. ¿Veis un poco lo que digo? No me parece que esté reñido, no creo que el futuro sea una cosa o sea la otra. Simplemente es dos plataformas, dos medios que tendrán que coexistir. Y nada más, gracias. Sí, no, gracias a ti, no, pero con todo el cariño, pero yo creo que no te reconoces a ti mismo, porque dices que le gusta la mediocridad, pero después defiendes la excelencia en lo uno y en lo otro, en todo, es una cosa rara. No, caramba, a eso no sé ya qué responderte, pero estamos entrando en terreno filosófico, ese no es el fuerte mío. El terreno filosófico es interesante, pero lo pones duro, Ten cuidado, Antonio, porque es filósofo. Yo te lo digo, vamos. Perdón, respecto de lo otro, pues dijiste una idea muy bien sentada. Es el vértigo de los tiempos y la multiplicidad de las adaptaciones en la que ahora estamos cayendo, en esa multiplicidad la que nos obliga irremediablemente al electrónico, porque la transitoriedad de todo, del coche, de la familia, del trabajo, del hombre, de la persona y de los objetos, nos va a llevar cara ahí. Yo lo tengo clarísimo, pero claro está, el amor que dices que tienes por el libro objeto también lo tengo yo, las dos serán compartidas. Era más o menos el debate que yo esperaba aquí y más o menos queda claro. Hay una excelencia en el objeto que va a perdurar. Nunca el segmento del voy a emplear la palabra mal, pero perdonadme, el segmento del lujo es el que más resiste siempre. El que menos resiste es el otro, el consumo masivo. Se desinfla y se va a cambiar, y ahí está recolocándose todo. Creo que quería decirte, Miguel. Tamén. Eu estou moi de acordo nese sentido da lógica de que se tende a facer esa oposición entre el libro digital e o libro físico, non? E eu creo que son cosas completamente diferentes, é dicir, e todo o que pasa no digital se pode ver en moitos sentidos, se pode ver xa no que está pasando na web, non? Eu creo que o libro en papel, eu vou utilizar a palabra narratividade, pero non me refiro a libros de narración, me da igual para poesía ou para ensayo. Eu creo que o libro en papel promove unha narratividade específica, xa na xénese do propio texto. Quer dizer, o libro ten un tempo contido dentro de sí. E eu creo que o tempo do libro digital é radicalmente diferente. E se pode ver, por exemplo, en moitos documentais web e cousas así, que pasa tamén no cine. Quer dizer, a forma de contar historias visualmente do cine, a web é radicalmente diferente, é moito máis discontinua, vai a saltos, non é necesario, digamos, seguir unha narratividade lineal, non? Entendédeme, porque tamén na literatura hai moitas formas de narratividade que ser lineal, non? Facede unha lectura máis conxunta, non? E eu creo que o tipo de libro que surda con o libro digital necesariamente terá que ser algo diferente do tipo de libro que se fai físico, non? É probable que o libro digital colle unha parte do mercado do libro en papel, non? É moi probable, pero digo, aí é un aspecto, non sei se dicía antes Miguel moi ben, que dicir, é xogar a ser pitonisos e non ten moito sentido, non sabemos o que vai pasar, non? Entonces, eso por unha banda, non? E por outra banda, respecto a todos o ecosistema digital, non? A nos hai algo que nos preocupa,
a veces escoitan un artigo falando disto nos xornais e demais, non? É un pouco a obsolescencia de todo o ecosistema digital, non? Eu supoño que vos tamén teredes na casa miles e miles de CDs con música, ata con cartas de amor que escribíades que por correo electrónico que están desaparecidos, quer decir, hoxe en día a maioría dos ordenadores non teñen lectores de CDs. Que pasa con toda esa información, non? O cos discos duros, quer decir, os discos duros non son infinitos e moito menos, aparte é moi habitual que fallen. A nos preocupanos un pouco eso, que pasa con toda esa información digital, non? Sabemos que está aí e pensamos que é accesible. Quer decir, que cando falamos de digital, que tamén ten unha componente física, é no fondo o que quero dicir eu, non? Quer decir, e moitas veces é como eso, nos metemos un pouco na marea de asumir todo eso, moitas veces non nos queda outra, pero perdemos un pouco a consciencia de que ao final tamén ten unha realidade física, non? E seguramente tamén hai bichiños que atacan os discos duros, o sea, estou convencido de eso. Os servidores. E por último, eu a Bauman tamén que teño un libro de peto, por eso. Miguel Anxo, querías decir algo? Xa non me acordo. Hai unha palabra pedida aquí. Preguntar por interese de que eu sou lectora e que realmente ante o vosso traballo sí que vexo libros distintos, valoro un traballo máis ou menos, podo notar unhas grandes diferencias, a veces o mellor pode pesar nunha parte, simplemente no traballo de unha parte moi diferente ao resto do traballo, pero sí que me gustaría saber esa parte de comunicación que vos pensades no momento da vosa produción, do seu proceso creativo ou de edición, posterior ata chegar ao que sería o lector. Nesa parte, en que momento sí que pensades en que tipo de lector realmente chegaría o resultado? Ou si o mellor pode ser, que quero decir, comentando a veces con outros autores, si que o penso en un momento ou un tipo de libro comentar, non? Unha literatura adulta, unha literatura juvenil. Pode ser dentro do proceso ou pode ser eses asustos que o mellor se fan despois do momento, digamos, de edición a chegar outros autores. Non me gustaría que pudera. No meu caso, cheguei así ao longo do tempo, hai máis de 30 anos que estou facendo libros, e me fun facendo progresivamente máis, seguramente, desde un punto de vista filosófico, cínico, pero eu non me considero cínico, considérame contradictorio. Bueno, eso xa o dixen antes, pero non, cada vez vai aumentando máis o meu umbral de aceptación do que non consigo explicarme. É dicir, cada vez teño menos conviccións. Por exemplo, eu cando empecé a publicar, durante moito tempo, eu e a manteño a nivel teórico, sigo defendendo cando ás veces xurde o debate en público. A idea de que, inda que se teña aberto moito, realmente o acceso aos medios de difusión das ideas, sexa prensa, sexa edición de libros, e tal, sigue sendo un funil, é dicir, non todo o mundo consigue o final. Por tanto, partindo desa idea de que era un ben socialmente escaso, eu me consideraba responsable. E, por tanto, pensaba que foi unha das miñas contradicións precisamente na miña formación como plástico. Non me servía o plantexamento de Duchamp de decir o creador impón a súa creación e quen queira o entende, quen queira non, porque eu decía non. É dicir, se a min me ten que soster a sociedade, non podo pretender manterme no meu espacio impoluto e cristalino e, por tanto, eu teño que darlle algo á sociedade que me vai manter. Así fixen un montón de libros. De repente, me canso un pouco de facer todo iso e teño amigos que traballan na universidade e que me falan dos anos sabáticos. E digo, hostia, que invento, macho. Despois de 6 anos, poden presentar un proxecto, entón lle siguen pagando, fan o proxecto, non teñen docencia, tal. Entón, como son autónomo desde sempre, me concedo un ano sabático. Digo, vale, pois vou facer un libro sin pensar no lector, sin pensar no editor. Vou facer o que me peta a min, o que me apetece e tal, e fago ese libro. Ben, é o meu libro
máis premiado, máis editado, se sigue editando. Ese foi o primeiro ostión que me levei, que dixemos, non sabes nada do asunto. É dicir, cando estás convencido de que estás facendo algo para ti só e que quedas na casa e tal, resulta que é o que mellor funciona, o que mellor se recibe, etcétera, etcétera. E iso cada vez se foi enfeblecendo máis esa convicción. Como ademais eu non son un tipo de producción así pois monolítica, me movo, ás veces me dá ventoleira, fago humor, ás veces me poño moi trascendente e fago cousas de tipo poético, entón, cando chegas a hacer sesións de firmas en librerías ou en salóns, e iso xa é o colmo do colmo, ves a fila de xente, non? Entonces chega un e te trae pois, un libro serio, el Ardalén. Mira, encantoume, tal, non sei que, gracias, porque, home, os que fas así de humor están ben, non? Pero, claro, isto ten a súa amiga, non? Claro, tal, porque aquí hai un traballo, home, gracias, sí, tal, chego o seguinte, cotidianía delirante. Home, os outros están ben, non? Así, todos pintadiños e tal, pero son un pouco coñazo. Estos, aquí, que con humor, ou sexa, que o mesmo que decía antes, é absurdo, no fondo, e agora me acordei o que antes iba a decir, falaba das vanidades que poden ser, pois, outro dos grandes motores que temos os seres humanos, e é terrorífico, é canto nos cabrea a exclusión. Cando eu vou e vexo, por dicir así, que é un referente que teño que utilizo moito, Vicky Cristina Barcelona era. A mí me gusta Woody Allen en xeral. E saio de Vicky Cristina Barcelona, me vaya mierda, tal, non sei que, non sei cuánto. Ou esta última desde París con amor ou tal. Pero teño amigos que lles parecen caralludas. Non, está moi ben, tal. No fondo, o que me cabrea é quedar excluído, é dicir, non ser capaz de entrar nesa proposta. E no fondo, e eu digo convencido, só creo por decirlo así, na opinión positiva. Eu creo que ten toda a lógica que eu lle diga a Antonio, vin un libro caralludo, tal, non sei que igual despois a él non lle interesa. Pero que eu lle diga, unha merda de libro, porque tal, porque aí, en realidade, o único que estou expresando é a miña exclusión da fórmula, é dicir, eu non cheguei a entendelo. Como podo? Claro, a mí me din a Pantoja. Pero esa risa é jodidísima. É dicir, cales son, cal é a miña ferramenta para decidir que eso é o subcultura ou tal? Simplemente que eu non xogo nese campo. Claro, eu nunca, é dicir, escoita, isto de que vai. Pero, claro, se eu, a moita da xente que escoita a Pantoja lle poño a Wim Mertens ou a tal, dirán, e isto che gusta? E terán toda a razón do mundo, claro. Entón, nese xogo de exclusión estamos constantemente, os que o facemos, os que o recibides e os que o recibimos, porque a mí me pasa como consumidor, non? Isto non me gustou nada, tal. Pois a mí me parece caralludo. Pois, entón, eu desde logo, pois eu che decía, non sei se é cinismo, pero acabei deixando que o mundo transcurra. Me encanta a física cuántica porque precisamente me permite, mentras non se aquilate mellor, justificar casi todo. Será teoría de cordas, non sei, pero... Bueno, no meu caso, como vou me poñer no papel de escritor logo, é moi sencilla. A miña cara a un posible público simplemente é invitación que se achegue cando queira, non sin presa e tal. A min o que me interesa, sí, en este caso difiro aquí un pouco, é a obra. Como te explicaría isto? Como se pode entender eso? Absolutamente fora de toda vanidade, nin de calquera fachenda, nin nada deso.
simplemente comprendendo o feito de o home camán na caverna. Ali a caverna era un reduto, era unha cripta interior non pública, e o home quedou fascinado el mismo polo signo, polo código. Aí está o exemplo da importancia da obra para min. O público é invitado, nada máis, é unha forma de velo tamén, non? As dúas son válidas. Nos creo que estamos máis perto da maneira de velo de Miguel, que no sentido de que nunca nos plantexamos como a quen chegarían os libros que editamos, non tivemos un profesor na Facultade de Arquitectura que decía que a seguridade de emoción ou de estar ben nun espazo, unha habitación, tal, é que ti mesmo a experimentaras, non? Entón, como ser humano, como final tampouco somos tan distintos, non? Deses sentimentos que fala Miguel, de vanidade, de exclusión, etc., etc., nos simplemente facemos un pouco que nos sai, non? Intentando ser honestos con nós mesmos, no que creemos, tal e cual, e estamos convencidos de que, sendo así, vai haber receptores de esa mensaxe. Hai unha última pregunta. Eu iba a volver ao tema do continente do contido, Mi tema preferido. Para ti. Non, bueno, o que comezou falando de contido foi Miguel Anxo, que dixo que estamos aquí para escribir o contido, para ser outro continente, non? Que non facemos diferencia. Dixo, sí, pois que ben, iso o entendo, estou de acordo. E claro, e logo chegaste ti, Fibran, e dixeches que o continente tamén pode ser mensaxe. E pensei, iso tamén é certo, non? Pois evidentemente, de feito, mirando a página web, non? Si que tedes uns libros, unhas edicións moi cuidadas, non? E partindo ese tipo de edición, si que entendo que se pode estar a lanzar unha mensaxe. Bueno, de feito, teño unha amiga que outro día dicían, pois, gustaríame facer un libro, gustaríame escoller o papel, non? Gustaríame controlar o tema da edición. E logo dixen, vale, o continente é mensaxe. Sí, o continente é mensaxe. Pero, se decidides vos a facer unha edición do Quijote, aí a mensaxe que estades a mandar co continente a estades a mandar vos, non a está a mandar Cervantes, non? Entón, claro, ou seja, falamos de continente, falamos de contido, falamos da importancia de ambos, pero esas mensaxes ao final teñen un autor, non? Bueno, era unha reflexión máis que unha pregunta. Macanuda. Moitas veces, cando falamos de iso, utilizar o digital, un novo digital ou tal, pois claro, penso que entre ler iso, Quijote, en edición de bolsillo, que supoño que Cervantes pois non agardaba que se fixera el lelo en digital, pois ao mellor as dúas van dicir, non, eu quería que leras isto, leo como ti queiras, e logo está xa a mensaxe que os editores pois queran mandar e libros que xa se plantexan así desde o principio, pero que hai un autor da mensaxe tamén. Que guai, cuidadito con a pregunta. Pero mira, vou tentar respostala e seguro que Suso me axuda. Nos en Fabulatoria todo agora traballamos con autores vivos que acaban sendo os nosos amigos. Entón, non somos como un vehículo, vale? Un moderador, facilitador, que agora está de moda esta palabra. Entón, o traballo conxunto, que é fantástico, porque el ou ela, máis elas no noso caso, están deseñando con nós, non? Que un pouco nos creemos, é dicir, eu sei que ti eres profesional, entón eu te comento que me gustaría que ti fixeses, que dicir, as ideas que ti comunicases, pero ti que eres o profesional eres quen ten as ferramentas para facelo, non? Entón, claro, se me dis a edición do Quijote, se nos chegas a encargo, o sea, nos daría bastante pánico, e entón teríamos varias opcións, porque nós tampouco creemos que sempre ese continente teña que ser digamos que teña que contar a mensaxe de maneira directa, non? Pode estar máis presente ou pode estar máis subterránea. E hai libros na que non tivemos trato co autor, entón sempre é máis subterránea, non? E hai que pensar que hai unha parte funcional moi importante, quero dicir, porque o que nos molaría primeiro que o Quijote se lera, que lo flipas, é dicir, que casi se deslizara a vista por el, que eso é deseño, non? Despois, evidentemente, pode chegar un punto que haya algo de autoría no diseñador,
Nos hai veces que nos sentimos máis cómodos con iso e hai veces que decimos, no, hai que botarse un pouco atrás. Entón, claro, depende, non entendemos que sempre sexa dunha maneira. E entendemos que hai libros fermosísimos que siguen sendo mensaxe simplemente coas ferramentas do oficio de diseñador, tipógrafo, que sempre tivo moitos nomes este oficio ao longo da historia, non? E nada máis, vale? E hai outros momentos que permite ir máis alá. É un pouco que decía Suso e o que pasa tamén co digital analóxico, que estou mesturando un pouco movidas, non? Pero neses límites non sempre nos gusta movernos aquí, nin ali, nin alá. Non sei se contesta un pouco esta a túa pregunta. E despois co tema do deseño, xa que falamos desto, e despois me chamará pelotudo aí o compi, pero me pasou unha cousa no tren que había unha rapaza que estaba lendo cun dispositivo electrónico e iba ao meu lado, non? E entón lle comentei a medo de parecer un tolo. E dixe, mira, tes a posibilidade de aumentar a distancia entre líneas? E me mirou así e me di, pois sí. Entón foi ali e tal, e aumentou, non? Creo que tiña como opción de moita, pouca, tal e cual. Entón lle dixe, mételle media. E entón eu fixo. E eu creo que va a salir mellor. E entón estivo un rato e me mirou e me dixo, hostia, se le de puta madre. Entón, aí está o deseño, non? É un pouco o concepto que nós queremos de deseño, non no adorno, está todo imbrincado, porque non nos podemos esquecer que tamén hai ben un pouco de vanidade que di Miguel dos autores, pero hai que entendelo ben, porque non só como vanidade, non? Pero é que os tipos que fan as letras e que son diseñadores tipográficos, entón, son responsables de que nós estemos lendo o contido que outro lee. Por eso decía que me parecía perverso poñer que é máis importante e que non é máis importante, non? Porque isto como cando Messi dice, no, lo importante é el equipo e tal. Entón, hostia, que é certo, joder, dende o tillero, dende tal, o sea, empezamos a tal, a nós nos gusta esa concepción do mundo. Entón, é que o señor que fixo esta é que si un empeza a ser consciente do traballo que leva a facer ese A e a forma que ten e a decisión nun libro, que despois tamén é máis fácil isto para darlle tal, pero bueno, eu sempre digo que sí, es la hostia, pero non tanto. Pero bueno, quero dicir que se nos poñemos a tomar conciencia é que é brutal a decisión dunha tipografía e o que pode influir, no? O Quijote nunca lle poñeríamos unha pau seco, sabes, unha grotesca. O mellor sí que decimos, pois os vais a cagar porque estamos a tal, entón, pero que dice, hai unha reflexión. É autoral, non é autoral. A nós nos gusta entender eso, diseño como un vaso de auga, cando bebes ben, bebes guai, casi que non está, non? Invisible e un pouco... Ese é o exemplo canónico da copa de cristal transparente, non? Sí, de Beatriz Guarde, pero... Que si... O sea, un viño evidentemente non bebes igual nun vaso de nocilla reciclado que nunha copa de cristal non sei que. E realmente o importante é o viño, é dicir, o importante é o Quijote, é evidente, non? Quer dicir, do que te vas a acordar é do sabor do viño, non da forma da copa, pero ti tens que facer de maneira de que a experiencia de beber ese viño sea a mellor posible, non? Entón, nunca vas a se tens que facer o Quijote, aínda que non temos oportunidade de falar con él, estaría ben. Pero pensarás cal é a mellor copa de viño para poder beber ese Quijote, non? É dicir, non reflexionas en termos de autoría, porque non tal, reflexionas en termos de favorecer esa comunicación que está propoñendo ese contido, non? No, gracias a ti. Bueno, esta era a última e agora vai a derradeira. Arrancadeira. Quen é? Lo que se da es una cuestión que al final el debate está muy bien y tiene que existir, pero lo que hay realmente, lo que es un hecho, es que estamos hablando de que estamos en un panorama súper heterogéneo y que ahí está el precio que se paga, es decir, en el que uno se atreve a crear algo, a soñar algo, está empezando a pagar un precio que es el espíritu de la homogenización que le damos a la seguridad a poder, es con lo que se va a tener que pelear para siempre. Es decir, que el precio del sueño ya es tenerlo y resistir. Entonces, en tanto que se plantea una diversidad de opiniones tan grande, de criterios tan grandes y demás, tenemos que pensar
hay muchas individualidades que tienen una resistencia plural enorme. Entonces, quizá lo que nos tengamos que fijar es en eso, en que estamos en un momento que desde ese punto de vista es difícil. El debate está muy bien, pero no hay por qué tener razón ni uno, ni otro, ni mejor, ni peor, ni eso está bien, ni eso está mal. No. Sí, pero hay que seguir existiendo. Claro. Desde su punto de vista honesto. Claro, eu por iso xa de principio xa o admitín, que para min este era un xogo dialéctico casi. Home, hai un punto en isto que dis que tamén entra na contradicción, eu estou de acordo contigo, pero pásame un pouco como a Cibran. Eu ás veces dou un paso atrás das miñas propias conviccións e tal. Entón, eu sei por que fago todo o que fago e porque, efectivamente, estou disposto a pagar determinadas peaxes, etc. Pero Antonio falaba da man na cova. Eu vou uns cantos meses despois e xa hai unha serie de cabalos, unha serie de bisontes e tal. Quen fora ela ou fora el, ou foran elas e eles, eses, como cando na mili, estaban exentos de facer as guardias. O que quedaba pintando o bisonte non iba a cazar o bisonte. Eso está claro. Ben, creo que... Remato. Eu, entre estar no meu estudio escribindo e pintando, ou estar nun banco tecleando tal, ou nunha obra misturando cemento, ou nun barco en gran sol tal, eu me quedo estando no meu estudio. No fondo, hai unha serie de ocupacións, sobre todo as de dimensión artística, que a sociedade, por un lado, ten mistificado, claro, e por outro, os que as desempeñamos, ben sabemos que está moi ben. No fondo, entre estar escribindo, sufrindo e sufrir a 3 grados baixo cero, hai que recoller a rede, amigo. Entón, hay muy poca gente que puede estar tranquilo en su estudio. Estar tranquilo en tu estudio unas horas al día igual implica que tengas que estar detrás de una barra muchas horas al día. Efectivamente. Sí, no, yo simplemente lo que pretendía era en ese juego de contradicción, yo a mis hijos, que los dos acabaron yendo por caminos así también parecidos, de creación y tal, yo siempre lo que les decía era amigo de pocos consejos, pero de puertas para adentro, la creación es sagrada, tienes que dejarte la vida, tienes que poner todo tal, de puertas para afuera, no merece más mérito que el panadero que te trae el pan. Efectivamente, es muy buena. Entonces, dentro del estudio, dentro de tal, hincha el bombo todo lo que quieras y pon toda la sangre y tal. Pero cuando salgas, según sacas el pie fuera, no te creas que estás haciendo nada más meritorio que el señor que hace bollos o que el tipo que pone ladrillos. Entonces, efectivamente, lo curioso es que por escribir poemas estamos dispuestos a sacrificios increíbles. Yo creo que esa es nuestra enfermedad como bichos. Somos los únicos animales, por lo de ahora conocidos, que somos capaces de sufrir hasta tal punto, evidentemente porque nos lo autoimponemos, para una entelequia como es componer un verso o hacer una música o poner unas manchas de color sobre una superficie, ¿no? Tú entiendes, bueno, el león macho no le queda más remedio, tiene que ir a intentar cazar la cebra o la gacela y el otro escapar y tal, pero nosotros somos capaces, como tú bien dices,
de estar poniendo copas hasta las tantas de la mañana en un pub, con eso pagarte las facturas del mes, llegar a casa con la ojera por aquí, ponerte a escribir y tal, y ahí meter toda la ilusión de tu vida. Bueno, yo estoy convencido de que es una enfermedad. Sí. Hombre, yo preferiría no tenerla. No, hablo en objetivo. Cuando veo, yo soy un adicto de los reportajes de la 2 de bichos. A mí me dan envidia. Veo al ñu y hostia, macho. Depende que ñu, Miguel. No, hasta el tonto que se tira al puto río para que se lo coma en el gorongoro el cocodrilo de siempre. Es que no se lo plantea. Es decir, el tío está ahí viviendo, punto. Ya está. Es otro juego de dialéctica, No me cambio por el ñu ni loco. Ahora ya puedes. Creo que a mesa deu moito de sí, que creo tamén que gozamos todos moito, e eu non quero poñer o punto final sin traer a voz de outra persoa que podería estar nesta mesa, pero que falou hai moito tempo. Eu recupero esta cita de un libro de Chartier e Cavallo, falando da historia do libro, e había un señor hai moitos tantos de anos que decía algo así: estes tolos sei que abren unhas tapas e parecen gozar con ese texto partido, dando saltos como ras por anacos de pergamiños reunidos que parecen non ter sentido uns ao lado de outros. Como se pode ler ben así? Badocos e ignorantes, onde estea un borrolo que podo aloumiñar, enrolar e desenrolar de principio a fin sen ter que levantar a ollada do texto, non se me poña ningún códex que me veñan a ofertar. Moitas grazas.